Para finalizar, los compañeros de primero C dedicarán su parte de este acto, como dijimos, a Shakespeare. Tengamos en cuenta que aunque sean los más pequeños de Disney, puede haber entre ellos alguna estrella de Hollywood. Bos días a todos. A clase de primeiro C imos dedicarnos ao gran dramaturgo inglés William Shakespeare. Por que era tan grande? Aquí tedes 4 respostas. 1. As súas historias son moi entretidas e gustanos tanto hoxe como hai 400 anos, cando se escribiu. 2. Os seus personaxes son interesantes e complexos, como nós mesmos. 3. Inventou moitísimas palabras que se usan hoxe en inglés moderno. Engadiu sufixos e prefixos a palabras xa existentes. Convertiu sustantivos en verbos e verbos en adxetivos. E tamén inventou palabras totalmente novas. Sabedes cantas en total? 1700. 4. E quizáis o máis importante é que os temas sobre os que escribiu son tan reais para nós hoxe como daquela. A vida, a morte, a liberdade e as ansias de poder, os problemas de políticos e, sobre todo, como non, a paixón e o amor. Pois sí, claro, a paixón e o amor, iso gústanos. De feito, escollimos unha das obras de teatro máis apaixonadas de Shakespeare para representar hoxe, Romeo e Xulieta. É unha das súas grandes tragedias e acaba moi mal. Nós queremos facer o que se facía nos tempos de Shakespeare, cando non se lles permitía ás mulleres ser actrices, nin actuar nos teatros. Daquela, os homens tiñan que facer os papéis das mulleres. Pois nós tamén. A nosa Xulieta non é outro que o compañeiro Adrián. Moito temos que ver unha gran traxedia. Isto vai ser unha gran comedia. Finalmente, queremos chamar a vosa atención sobre unha das liñas máis famosas de Shakespeare, que di Xulieta. Namórase de Romeo, que é dunha familia inimiga, e entón pregúntase por que Romeo ten que ser Romeo, ou sexa, por que ten que levar ese nome a ser desa familia. En inglés moderno sería Romeo, Romeo, why do you have to be Romeo? Romeo, Romeo, por que tens que ser Romeo? E Adrián dirá a famosa frase no inglés antigo original que escribiu Shakespeare. Oh, Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo? Ahoy, Romeo, and the girl, Juliet, fall in love. Romeo, un rapaz, e Xulieta, unha rapaza, namódanse. Oh, Juliet, I love you. Oh, Romeo. But their families hate each other and they can't marry. Pero as súas familias odianse e non lles van deixar casar. We hate you. We hate you too. E agora, case ao comezo da obra, veñen as liñas famosas nas que Xulieta lamenta que Romeo sexa da familia inimiga. Ai, Romeo, Romeo, por que te chama Romeo? Oh, Romeo, Romeo, wherefore art thou Romeo? They love each other very much, so they marry in secret. Quédense tanto que casan en segredo, sen que o saiba ninguén. Now you are married. Tan, tan, tan. But Romeo kills Juliet's cousin in a fight.
right. Pero Romeo mata o curmán de Xulieta nunha pelexa. O seu castigo é abandonar a cidade e, polo tanto, a Xulieta. E se algún día volve, será executado. Go away and never come back. Juliet's parents say she must marry another boy, Paris. Os pais de Xulieta dinlle que ten que casar con outro rapaz. Paris, á forza. I love you. I don't love you. She has got a plan. She will pretend to be dead, and then she will escape to be with Romeo. Ten un plan. Vai fingir que está morta e despois fuxirá con Romeo. She takes her sleeping potion and appears to be dead, so her parents lay her in a grave. Bebe unha poción que lle fai dormir e parece que está morta, así que a súa familia a deita nunha tumba. And now, the final tragedy. Romeo visits her grave. He thinks she is dead and he kills himself. E agora, a traxedia final. Romeo